40 ofertas foron presentadas á instalación dunha rede de pluviais no polígono de Sarás, en Ribeira. O orzamento para esta intervención ascende a 217.151 euros. O Concello de Ribeira informou de que un total de 40 empresas foron presentadas a unha nova actuación consistente na instalación dunha rede de pluviais na avenida Ramiro Carregal, no polígono industrial de Xarás. Unha intervención cuxo orzamento ascende a 217.000 euros, IVA incluído. A día de hoxe, esta área industrial dispón dunha rede deficitaria de pluviais que rexistra ocasionalmente avarías, circulando auga de chuvia pola calzada en gran cantidade. Co xeto de evitar esta situación, proxéctase unha nova rede dispoñendo un colector por cada unha das marxes das rúas principais do polígono a base de PVC corrugado de 400 milímetros de diámetro. Ademais, nos cruces de colectores situaránse pozos de rexistro e tamén se instalarán acometidas de pluviais aos inmobles. O prazo de execución son 3 meses e o proceso para adxudicar a obra está pendente de clasificación das ofertas. Por outra banda, compre lembrar que ao abeiro dunha chega da Consellería de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia está prevista unha segunda actuación no polígono consistente na renovación do pavimento en beirarrúas e calzada dun tramo da avenida Ramiro Carregal. O seu custe ascende a 119.000 euros.